Ola, boa tarde. Foi un accidente aparatoso que afortunadamente non se cobrou ningunha vida. Sucedeu en Salvaterra de Miño. Dous coches bateron frontalmente con tal forza que un dos turismos saiu despedido por riba do valo de seguridade e acabou nun camiño paralelo á estrada. En la colisión, pues el BMW se salió de la vía y cayó por un pequeño terraplén de unos 3 metros aproximadamente. Afortunadamente, pues no ha habido víctimas mortales, 3 personas heridas, 2 que viajaban en el coche que iba sentido Porriño y una en el coche que viajaba sentido Salvaterra. Hoxe é o Día Internacional da Muller e nós queremos aproveitar para presentarlles unha. Chamase Carmen Souto, é de Carballo e a estas horas está de festa coa familia. Mañá luns cumpre, atención, 100 anos. Celebra unha vida longa, plena, pero tamén difícil, que hoxe vai compartir con nós. A mí quería ir á escuela, pero veo un cura, mira meu pai e dicían que me levaba para as monxas. Eu fui para as monxas e ir ás tías, eu non iba para as monxas só, Dios quere. E se falamos de ordes, veñennos á cabeza o momento os grelos, e como saben que é o seu produto estrela, pois claro que lle fan unha festa, a festa do lacón con grelos, que é esta fin de semana, Andrea. Sí, efectivamente, son os bares e os restaurantes os encargados de repartir este prato estrela, tapas e racións de lacón con grelos. Outras actividades que nos ofrece esta festa é, como vedes, esta poxa de gando frisón que acaba de rematar e tamén durante toda a tarde haberá unha feira de maquinaria agrícola. E se están pensando en cambiar de coche, hoxe aínda están a tempo de visitar o Salón do Automóvil de Vigo. Alejandro. Sí, un Salón do Automóvil, Alberto, que xa vai pola súa edición número 35, unha edición de récord, xa que aquí danse cita alrededor de 54 marcas, entre as que van gañando peso as marcas asiáticas. Nuns minutos neste Galicia Noticias damos unha voltiña e vemos como está indo este Salón do Automóvil. O anuncio do peche do after conflitivo Las Palmeras de Lugo non convence os veciños, o peche temporal, e a veciñanza pide que se lle revogue a licencia de forma definitiva. O local xera problemas no barrio da Milagrosa dende hai 2 décadas. As pelexas, os ruídos e a suciedade fan imposible a convivencia. Durante un mes e medio as portas das Palmeras estarán pechadas. O Concello acaba de adoptar a medida, pero non convence aos veciños. Vienen con esto nuevo, pero esto no soluciona, son parches, ¿no? Habrá que, si puede estar, pues que esté. Habrá que sufrirlo, pero si no, que tome medidas, porque quien sufre es toda esta gente que dormimos por aquí. Entendo que será algo temporal, dependendo dos sucesivos expedientes que se vayan tramitando tamén. Eu a pegar cos peleas que ia prefiero que tea pechado. A sanción é por superar a capacidade e permitir sacar ao exterior consumicións. Dicindo que hai unha sanción grave por exceso de aforo, cando sabemos que non só foi un día, foi moitas veces durante moitísimo tempo. É unha tomadura de pelo. Nós creemos que isto non é de recibo, pois faltarlle o respeto aos veciños. O establecemento ten licenza de cafetería, pero funciona como after. Leva 2 décadas xerando conflitos no barrio. Son frecuentes as pelexas e as intervencións policiais. Non só as peleas, supoño que tamén os mexos da xente que sale para fora, cristales rotos, hai cousas que, claro, que ao vecindario non lle gustan, obviamente. Subía por aquí arriba, pois moi tranquila por esta acera, e saliu unha chica da fora, e botouse detrás de min desnuda. Eso é tremendo. Os veciños piden que se revogue a licencia de forma definitiva porque hai reincidencia nas infraccións. Pode haber 30 sancións, pode pagar cada unha das sancións, ainda que señan graves, pero seguir aberto. Nós o que exigimos desde aquí é unha modificación do artículo 36 que diga claramente que na primeira sanción grave hai un expediente aberto, na segunda sanción grave outro expediente aberto e na terceira definitivamente retírese a licencia. Canto durarían estes after se fora así? Moi pouco. Teñen a experiencia do 2023 cando o local estivera pechado durante un ano, pero volveu reabrir e volveron os problemas.
A Asociación Veciñal do Ensanche de Santiago aposta polas demandas civís dende as comunidades de propietarios para luitar contra os narcopisos. Segundo confirmou esta mañá o presidente da asociación, 3 edificios da zona nova Compostelá preparan demandas para conseguir a clausura xudicial de 2 pisos onde se trafica con drogas e dun local tamén de ocio nocturno. A Lei de Propiedade Horizontal permítelles ás comunidades actuar contra os pisos nos que se fagan actividades que supoñen un problema de convivencia. Hai un precedente recente dun piso de Santiago que funcionaba como prostíbulo, que foi clausurado por orde xudicial despois de que a comunidade de propietarios denunciara as molestias que causaba esa actividade. Ese piso foi, digamos, desmantelado, a actividade foi desmantelada en firme base a ese artigo 7.2 da Lei de Propiedade Horizontal. Ese é a base un pouco que contemplamos para poder actuar en estos casos, ¿no? Seguindo ese precedente, outras 3 comunidades veciñais de 3 edificios do Ensanche preparan demandas civís para reclamar xudicialmente o cesamento da actividade dun local de ocio nocturno e de 2 pisos onde, segundo denuncian, se trafica con drogas. Hai 3 comunidades que xa iniciaron os pasos para actuar, unha contra un negocio de ocio nocturno, un famoso after, e outro contra 2 narcopisos, ¿no? No número 5 de Santiago de Chile, que, bueno, xa os veciños tomaron esa decisión dado que están fartos desta. E despois o outro, no número 6 de Alfredo Brañas, e tamén outro narcopiso, donde o pasado hai escasamente un mes lle prender o lume á porta, ¿no? Eso xa escandalizou a toda a comunidade e xa decidiron poñerlle freno dunha vez por todas, ¿no? As consecuencias legais da demanda civil poden supoñer o cesamento da actividade, o desaloxo dos inquilinos ou mesmo se o responsable é o propietario a prohibición de usar a vivenda entre 3 e 6 anos. 3 persoas quedaron feridas, 2 de gravidade nun coche frontal entre 2 coches en Salvaterra de Miño. O accidente ocorreu este sábado pola tarde no quilómetro 11 da Pontevedra 510 ao seu paso pola parroquia de Cabreira. Pola forza do impacto, un dos turismos saiu despedido por riba do valo de seguridade e acababa nun camiño paralelo á estrada que une Salceda con Salvaterra. Os bombeiros tiveron que liberar unha persoa que quedara atrapada dentro do vehículo. Despois, xa a trasladaron xunto ao resto de ocupantes ao hospital de referencia. Uno de los vehículos, en concreto el BMW, se salió de su carril, invadió el sentido contrario y colisionó con otro coche que venía de frente. En la colisión, pues el BMW se salió de la vía y cayó por un pequeño terraplén de unos 3 metros aproximadamente. Cando son as 2 e exactamente agora 3 minutos, botamos unha ollada a diferentes puntos de Galicia para ver como vai o día. E comezamos na capital, en Santiago. Na Praza do Obradoiro vemos que fai un día agradable, con ceos despexados, o termómetro marca 14 graus. Hai máis nubes, canto máis ao norte. De feito, isto é Ferrol, podemos aprecialo nesta imaxe da cámara situada en Montefaro, no concello de Ares. Tamén teñen 14 graus aquí. E dende o parador de Muxía, na Costa da Morte, recibimos estas imaxes da praia de Lourido, do santuario da Virxe da Barca e tamén do faro do Cabo Vilán, que se ve alo fondo, en Camariñas. Son 13 graus os que teñen agora mesmo. Xa no interior, recibe hoxe con este agradable día, mirade que sol, unha maravilla. Reciben aquí os peregrinos, hai 12 graus. E hoxe rematamos na provincia de Ourense, con esta panorámica en directo de Verín. O termómetro marca 15 agradables graus de temperatura, pero cos ceos un pouco máis anubrados que o resto de lugares que visitamos esta mañá. En Ordes, no Mesón do Vento, para ser máis exactos, rematan hoxe a súa festa do Lacón con grelos, o tempo acompaña e supoñemos que o apetito dos asistentes tamén, Andrea. Sí, efectivamente, o tempo está animando a xente a sair da casa, a vir ata aquí, ata o Mesón do Vento, a esta festa que ensalza o grelo, un produto moi típico daqui desta zona de Ordes. Estamos con Pablo Vázquez, concelleiro de eventos. Pablo, contalle a xente o que ten que facer para poder hoxe comerla con grelos aquí no Mesón do Vento. Nada, pois acercarse por aquí e só con tomar unha consumición en cada local da zona xa será gratuitamente unha tapa de lacón con grelos. Canta cantidade de lacón con grelos reparten hoxe aquí os restaurantes e bares da zona? Non sabría dicir unha cantidade exacta, pero moito, porque está habendo unha influencia moi grande de xente e vai ser moita a cantidade que repartan.
Tamén acaba de rematar xusto agora a poxa de gando frison, como foi? Porque vemos aquí aínda moita xente, a pesar de que xa rematou. Sí, saliron 14 animais, os cales se venderon todos, casi todos superaron os 4.000 euros, algún acercándose incluso aos 6, moi ben tamén. Houve moita competitividade, tamén vimos, non? Sí, houve moita poxa, sí, moita xente buscando animais. E para a xente que queira vir pola tarde para ver o ambiente que hai aquí no Mesón do Mento, contanos que programación queda aínda por diante. Pois agora quedanos Xión Vermú, despois quedanos Gincana de cabalos, quedanos Carreira de burros e os satélites ás 6 para cerrar, a parte da mostra de maquinaria usada que aínda sigue aí. Pois moitas grazas, Pablo, xa escoitástedes, aínda queda moita programación por diante, hoxe aquí no Mesón do Vento, nesta festa do Lacón con Grelos. Grazas, Andrea. E fíxese, 150 variedades diferentes de camelia, a que non sabían que había tantas. Hoxe en Vigo, quen se achegue ao centro, poderá velas e, ademais, mesmo hai unha competición na exposición de camelia deste ano. Unha cita que se celebra dende hai 61 anos, atraendo a unha gran multitude de visitantes que adoitan encher o recinto para admirar a calidade dos exemplares. Durante a xornada, os cultivadores compiten polo cobizado Premio da Camelia de Ouro, un galardón que recoñece a excelencia estética e tamén o cuidado destas plantas. A cita non só destaca polo seu valor botánico, senón que tamén ofrece unha variada programación cultural. É que hai cerca de 8.000 clases de camelia diferente, entón aquí están quizáis as máis espectaculares, as máis raras, as que chaman máis atención. É unha pena que duran pouco, pero é preciosa. Ou como di ao refrán, a felicidade na casa do pobre dura pouco, pola camelia é un pouco iso, como é moi bonita, logo se vai. Unha cousa que é moi pegada ás Rías Baixas, non? A Galicia en particular, pero as Rías Baixas está moi ben. Carmen Souto é unha veciña de Carballo que mañá fai 100 anos cunha saúde envexable sen padecer ninguna enfermidade importante. Este domingo a súa familia reúnese para celebrar con ela o seu aniversario. Carmen Souto vive na parroquia de Oz, en Carballo, onde naceu vai facer mañá 100 anos, aunque ninguén diría que esta muller tan áxil é centenaria. Hoxe que estou moi ben. Será por ir pasear? Este domingo celebran o aniversario cunha comida nun restaurante. Vanse xuntar 24 de familia. Ten 3 fillas e un fillo, 5 netos, 5 bisnetos e uns sobriños que viñeron de Montevideo para a ocasión. Levo ben, ó. Como teño algo de dolor deste prato, eu aguanto. Solamente lle doi un brazo. Mas chegame ben. Non me doi pouquiño. Vida normal, come como nós, hasta da hora anduvo, hasta da hora duchouse ela sola, hasta que tuvo COVID, e facía ela a súa cama, facía todo ela. Agora non, desde que tuvo COVID non. Lembra ter traballado moito desde nena, na horta, cos animais e atendendo o pai que se mancou no monte. Por iso tivo que deixar a escola aos 9 anos. A mí gustaría ir á escola, pero veu un cura, mira, meu pai dicíame que me levaba para as monxas. Eu por ir para as monxas irás ti, eu non. Non iba para as monxas só, se Deus quer. E logo por qué? Porque non me daba a gana, non ia para as monxas. Eso que eu era unha nena. Para as monxas. É que iba a ver as monxas. Se que ainda son pior que as outras. Viaxou a Montevideo varias veces e outra a Suiza. Como xa non lle quedan amigas da súa idade, cada vez pasa máis tempo na casa. Sí, paso tempo así. Hasta non vou andar moito. Iba a dar unha volta, mas agora, desde que estuve agora esta enfermedade, ainda non foi moito. Ai, pode ser a centenaria máis espabilada que pasou por aquí polo Galicia Noticias, a verdade é que estou impresionado. Na aldea de Puxedo, sen embargo, tamén temos no concello ourensán de Lobios, celebran esta semana os 101 anos da súa veciña máis coñecida, é Remedios Cabanelas, a protagonista do mural do artista urbano Mon de Bane que ilumina a praza da súa aldea. Co seu sorriso eterno, Remedios representa a imaxe viva da muller rural galega.
Como a muller famosa que é, atopamos a Remedios posando para unha sesión fotográfica diante do seu propio mural en Puxedo, Lobios. Posou pro artista urbano Mondevan no 2017 con 92 anos e agora xa pasa dos 100. Agora comprín 101. Moitos, non? 101. Carai. Son anos. De que oi un pouco mal, non? Sí. E faltame moita vista, o pelo tiña un pelo largo, que me tinha medo, entrazaba, e agora vai, o pelillo vai se marchando, as mouciñas van se engurunhando, as perniñas tórtense. Pero que non perdeu é o seu fermoso sorriso, seu ollar pícaro, nin a sabedoría dunha muller que sempre foi bela e algareira. Sí, sempre foi. Eu tamén non sabía. Puña un bigotiño, veía así un bigotiño, así como os homes de pintura. Puñame así cara as motas. O bigote era pa entroido ou era diario? Era pa entroido, o bigotiño foi como se fora un... Eu veía o solto e o agarrado, era velledeira que nin Dios. E segue a ser unha bromista, a muller máis famosa, a influencer de Puxedo e tamén a máis querida. Que? Levarán? Non me deixes de levar, Non levan que nia deixamos levar. Non. Máis famosa por, bueno, por humilde que é, boa persona, e despois á parte, por cumprir os anos que cumple. E da maneira que está, claro. Pois ainda vai pa horta, ainda vai cavar. Como foi a festa? A ver. Agora comer e dormir agora pasámoslo ben, pero antes pasábase moi mal, moita pomiña. Moi alegre, moi familiar, moi boa persona. E por iso toda a aldea celebra o xeito de vida desta musa do rural. Colleronme a min porque era a muller máis bella. Pois de Puxedo imos a Vigo. Ali queda pouco xa para a enorme nave que albergou a fábrica do Grupo Álvarez en Coruxo e que leva 20 anos baleira. Comezou a súa demolición. Esa antiga área industrial vai se converter nunha zona comercial, deixando xa no pasado unha das fábricas de louza e porcelana máis famosas do século XX, Mar. Pois foi unha industria senlleira de Vigo, agora unha nave que leva 2 décadas en uso. As máquinas traballan xa para despexar unha enorme parcela de case 37.000 metros cuadrados que se vai converter en espazo comercial. O Plan Xeral de Vigo limita a altura a 4 andares, aínda que podería flexibilizarse por criterios de integración urbana. Decímoslle así adeus a unha icona da arquitectura industrial da cidade, o desaparecido GEA, o grupo de empresas Álvarez, na estrada de Campos Sancos, en Coruxo, onde se fabricaba, por exemplo, a coñecida porcelana Santa Clara, ademais de outras cerámicas e cristal dende principios do século XX, cando retornou de Cuba o seu fundador Manuel Álvarez. Nos anos 70 o grupo chegou a ser unha das maiores compañías de toda España, logo chegou a crise e a liquidación no ano 2000. Agora, coa gran nave prácticamente desaparecido, tamén desaparece a última pegada desta empresa en Vigo. Grazas, Mar. E se son amantes da automoción, aínda están a tempo de ir precisamente a Vigo esta tarde, visitar o Salón do Automóvil que se celebra no IFEBI. Unha oportunidade para botarlle un ollo a coches para comprar, pero tamén hai algún pois que son para admirar. Alejandro, contanos. Si, Alberto, para admirar dos extravagantes que son, por exemplo, un exemplo é o Cybertruck de Tesla que podedes ver aquí agora mesmo, que está exposto únicamente para eso, para expoñelo, porque non se pode mercar, xa que non está homologado pois para conducir por Europa. É un dos exemplos que podemos atopar aquí neste Salón do Automóvil aquí no IFEBI, que ollo, xa vai pola súa edición número 35, unha edición de récord, xa que podemos atopar aquí nada máis e nada menos que 54 marcas, entre as que van engañando pois esas marcas asiáticas. Pero para falar un poquinho máis de como vai este salón, acompáñanos Pablo Gando, xefe de ventas dun dos concesionarios que se dan cita aquí no IFEBI. Pablo, bos días, grazas por atendernos. Bueno, como está indo esta feira? Bueno, pois unha feira na liña das anteriores edicións, unha feira así que diferente en canto ao tipo de compra do cliente. O cliente está preguntando cada vez máis por eléctrico e está se posicionando ese produto cada vez máis no mercado. Iso te quería preguntar eu, que é o que máis demanda o público?
A día de hoxe o que máis vendemos é todo tipo de vehículo que teña unha etiqueta eco, ben pode ser un híbrido ou pode ser unha microhibridación ou unha enerxía alternativa como é o GLP, ou senón o vehículo eléctrico. O certo é que estamos nun momento de cambio, non? No que estamos pasando deses coches de combustión a xa os híbridos e os eléctricos, non? Sí, eso é, un cambio, ou sea, unha transición total. Nestes momentos a xente está moi concienciada xa co medio ambiente, co tipo de produto que ten que comprar. O certo é que feiras como esta, bueno, pues están marcadas no calendario, non para vos, non? Sí, son feiras que levamos moitísimos anos vindo. Bueno, esta feira é un mito en Galicia e no resto de España, e bueno, son feiras que queremos estar sempre presentes. Pois Pablo, moitísimas grazas por atendernos. Pois xa vedes, este ambiente agora que temos aquí neste Salón do Automóvil do IFEBI, que ollo, xa vai pola súa edición número 35. Grazas, Alejandro. Fíxese, nun sector tradicionalmente masculino, o dos talleres mecánicos, unha moza de Ourense está abrindo camiño para outras mulleres nesa profesión. Hai case un ano que abriu o seu propio taller, no que está demostrando que a paixón polos coches e máis os motores non entenden nin de idade nin, afortunadamente, de xénero. Brenda é mecánica de coches, ten 23 anos e hai un ano que abriu o seu propio taller no barrio ourensán da Carballeira. Desde pequeña siempre estuve rodeada con mis primos, siempre estuvimos jugando con cosas de eso, de coches, motos, montando... Sacando pezas e volvendo a montalas. E aquí estou, con meu xogo favorito, convertido en profesión. Chámome Brenda e son mecánica. E este é o meu taller. Antes de emprender, estivo formándose no sector e collendo experiencia na Asociación Provincial de Talleres de Reparación de Vehículos do Ourense. A raíz de eso, pues monté lo que es esto, mi sueño, y pues con apoyo de mis padres y con apoyo de mi socio, claro. Podemos cambiar las ruedas, cambiamos aceite, hacemos las distribuciones, embragues, sin problema, un poco de todo. Al acabar teniendo los cursos y teniendo todo y poder crear algo y poder llevar algo adelante y tener un propio trabajo para trabajar para ti. A súa afección converteuna en profesión, nun oficio onde as mulleres aínda son minoría. Ao principio di que os clientes miraban a raro, pero Brenda xa demostra que a mecánica non entende de xénero e si de profesionalidade. Como un estereotipo. Están acostumbrados a taller mecánico hombre, no taller mecánico mujer. Entonces, claro, al principio del todo sí que fue como, wow. Siempre me preguntan, ¿y no hay un chico aquí, un mecánico? Y digo yo, sí, está mi socio, que también es mi mecánico, y después también estoy yo sin problema. Es algo que no es que no lo asimilen, sino que les parece raro, entre comillas. Pero después, pues ya se confían y ya es todo bien. Pouco a pouco vai afianzando a súa relación cos clientes. Quedan encantados porque Brenda é moi perfeccionista. Un año después vamos a hacer un año en abril y sin problema ninguno. Y para adelante, y los que quedan, espero. E contenta, non? Contentísima. Entre ferramentas, motores e coches para lavar e reparar, Brenda pasa a xornada abrindo camiño e rompendo cos estereotipos, demostrando que unha muller tamén pode ser unha boa mecánica. Ben por ela. A Coruña acolle a Feira Biocultura que pon o foco nesta 8ª edición no ecoturismo, actividades para todos os públicos no recinto feiral de Expo Coruña, Mariola. Sí, son nesta edición alrededor de 150 expositores que presentan os seus produtos relacionados coa alimentación ecolóxica, a cosmética natural ou a moda sostible. Como novidade, este ano haberá un encontro empresarial sobre ecoturismo que servirá como intercambio de experiencias entre operadores e institucións. Ademais, o recinto de Expo Coruña acollerá o Festival de Yoga do Noroeste para os amantes desta disciplina. E aínda un apuntamento máis, a feira adiántase a eclipse do próximo mes de agosto cun encontro de embaixadores Starlight. Toda esta feira que poderán visitar aínda durante todo este día no recinto feiral de Expo Coruña. Grazas, Mariola. No concello Mariñao da Pontenova véndese unha aldea enteira que consta de 17 construcións entre casas, hórreos e edificios anexos. Puxo á venda unha familia que adquirira para crear un centro de acollida para menores con diversidade funcional, pero por problemas de saúde, 5 anos despois, víronse na obriga de renunciar ao proxecto. A aldea de Vides, na Pontenova, fora mercada na súa integridade en 2021 co obxectivo de crear un centro de acollida para menores con diversidade funcional. 5 anos despois, este é o aspecto que amosou o lugar unha vez restaurado. Así é todo, os problemas de saúde da súa propietaria obrigaron a renunciar ao proxecto, polo que decidiu poñer á venda
o núcleo enteiro. Lo que quería mi madre de toda su experiencia de trabajo con los niños, transmitir ese conocimiento a otras personas para que vaya siguiendo. Y el proyecto, como se ha ido retrasando, al final pues ya no tiene más energía para poder hacerlo, porque tendríamos que haber arrancado ya hace tiempo. Entonces todo fue por el retraso con las obras que al final pues ya alcanzan una edad y dice que por lo que quería hacer ella, pues ya eso no se puede hacer. O conxunto, que ten un gran potencial como complexo de turismo rural, consta de 17 edificios entre vivendas, alpendres e hórreos. En total son 1.300 metros cuadrados de superficie construida, os que hai que engadir 3 hectáreas de terreo. Para el que quiera adquirir la aldea, si lo quiere hacer como turismo rural, ya puede venir aquí a vivir y hacer. Es que hay tantas construcciones y tantas cosas hay cosas que están ya construidas, otras rehabilitadas, y otras que han quedado de origen. Y lo bueno es que aquí no va a tener que lidiar con nadie más. Al ser una unidad, tú decides todo. Por ejemplo, mi madre, estas 2 casas estaban completamente, eran cemento lo que tenía, hormigón, no era yeso. Entonces, y mi madre quiso devolver al pueblo pues su autenticidad de pueblo. Situada a 5 kilómetros da Pontenova e á beira da Nacional 640, a aldea véndese por 1.600.000 euros. Grazas por escoller o Galicia Noticias. Quedan xa con Noelia a previsión do tempo, despois ven o telexornal e nós volvemos vernos a semana que ven. Ata logo.